Precisaban abrirse paso, precisaban estourar nos corazóns e atopar sentido á inxustiza daquel ser amado. Pero os soldados achéganse e o pobo cala, cala e recúa. Só uns poucos homes e mulleres se atreven a seguir. Temos que descravar o rei do universo, agora inerte. Unhas mans, as de Xosé de Arimateia, senador romano, que coa axuda de Nicodemo, membro do Sanedrín, están dispostas a arrincar aquel letreiro de escarnio que dicía: "Xesús Nazareno, rei dos xudeus". Nesta tarde, Cristo do Calvario, viñen a rogarche pola miña carne enferma. Pero ao verte, os meus ollos van e veñen do teu corpo ao meu corpo con vergoña. Como queixarme dos meus pescansos cando vexo os teus destrozados? Como mostrarche as miñas mans vacías se as túas están cheas de feridas? Como explicarche a ti a miña soidade cando alzado e só estás na cruz? Como explicarche que non teño amor cando tes rasgado o corazón? Agora xa non me lembro de nada. Fuxiron de min todas as miñas doenzas. O ímpeto do rogo que traía afógaseme na boca pedigüeña. E só pido non pedirche nada. Estar aquí, xunto a tua imaxe morta, e ir aprendendo que a dor é só a chave santa da túa santa porta. 72 espiñas, 72 dores son agora arrincadas da túa cabeza inclinada. Esa coroa que foi posta para facerte sufrir en vida, o seren agora afastada da túa pel, da túa carne morta, fai que desapareza de nós o sufrimento primixenio, pois ti xa non tes, ti xa non podes sentir sufrimento algún, Señor. Xa non vai máis. A voz emudeceu. O envite final consumouse. Varón mortalecido, Cristo comeza o seu reinado. Xogou e perdeu. Gañou sinxelamente. Da cruz pende o home, da pena pende xa a ledicia. Docemente, ven só chan a cadea, libre o home. Cae un terrible silencio sobre a terra escura. Crece a néboa, e tras da man o fel e a amargura. Crece o remordemento. Certamente era o Fillo de Deus, erguido sobre o monte. O Fillo de Deus vivo morreu. En fronte, treme de soidade a pel do horizonte. Restala o chan, crévase baixo o crucificado. A noite desátase en tempestades, derrama sangue e auga a fonte do costado, e o velo dos ceos rásgase en dúas metades. Cruz, descanso saboroso da miña vida, Vós sexades a benvida, oh bandeira, en cuxo amparo o máis fraco será forte, oh vida da nosa morte, que ven a ter resucitado. O león tes amansado, pois por ti perdiu a vida. Vós sexades a benvida. Quen non vos ama está cautivo e alleo de liberdade. Quen a vos quere chegar non terán nada desvío. Oh, ditoso poderío, onde o mal non atopa cabida, vos sexades a benvida. Foi duro arrincar ese primeiro cravo. Mais duro será aínda este segundo. Xa queda menos, Xesús, para baixar entre os teus. O cravo da túa man é afastado por sempre de ti, e de nós tamén. A lembranza da culpa que os nosos devanceiros nos deixaron en herdanza. Libera agora a túa man e a nosa sangue. Grazas, Señor, por liberarnos. Pobre nai, está chorando o pé do santo madeiro. E o pobo marmura fero pola montaña xirando. E ruxe a marinchada e o furacán.